Moi boas, benvidas, benvidos, benvides, recibide unha aperta moi forte e un moi feliz ano novo todas e todos e todes. Grazas por pasar por aquí. Pequena reflexión agora que non nos escoita case ninguén. Moi boas, Dieguito, benvido a esta túa canle favorita. Boas, dende cando isto é a corte do director e non luns de tea cun anuncio de Bridget Jones. Vale. Nestes tempos que corren, din que se non creas contido regularmente, e isto vai pa todas as que estades vendo isto en directo e as que oídes ver en diferido. Se o estás vendo en diferido tamén vai pa ti. Nestes tempos din que se non creas contido regularmente, perdes seguidoras. Din que se pasas máis dunha semana, mesmo se pasas máis de 3, 4 días sen publicar, perdes seguidoras. Din que se non te ciñes a un nicho concreto, se non fas contido de nicho, perdes seguidoras. É por iso que eu, Fran da Lobeira, estou supercontento de que esteas vendo isto. Porque quere dicir que non eres o uso, non eres como a toda esa xente que deixa de seguir unha canle porque non publica, que deixa de seguir unha canle porque non publica contido do nicho que é a canle, ou que deixa de seguir a unha canle porque leva máis de 3 días sen publicar. Eres especial e douche as grazas. Grazas por seguir aí. Grazas por seguir a Lobeira Today, que é a canle de canles, hoxe aquí con Melody de Luz de Tea, que ven a facer un programiña de todos os que ela fai na súa canle, pois un programiña faino na Lobeira Today. A canle de canles, como digo, para unha inmensa minoría. Esa inmensa minoría sodes vós, as que estades vendo agora mesmo este programa, sexa o vivo, como Dieguito, por exemplo, que anda por aquí xa, ou sexa en diferido, cando nos vedes en YouTube ou en calquera outro lado. Dito isto, lembrarei esta entrada varias veces durante o directo para que en se una que diga, ai, é que chego tarde, ai, é que non avisastes. Lembrareino. Por certo, dúas cousiñas máis, Melody, e xa imos. Unha delas é que xa non temos número de teléfono. Entón, excusades chamar ao número que chamabades, vale? Excusades chamar porque xa non o temos activo. E outra cousa, en Xe xa non estamos. É dicir, a Lobeira Today ten conta de Xe, está aí, pero xa non imos publicar nada en Xe. Esa conta de Xe está para que vexades que estamos noutras redes que non son Xe. É dicir, estamos no Mastodon, estamos no Blue Sky. En Xe xa non estamos, porque tampouco vamos a darlle máis pesos a ganar a quen xa ten moito. É dicir, tampouco é plan. Ainda encima sendo un fascista. Entón, dito isto, moitas grazas, Dieguito, polo feliz ano, aínda que xa non está ben decir feliz ano en febreiro, non? Pero non é febreiro, aínda é xaneiro. Entón, como estamos a 27 de xaneiro, tocaba o primeiro luns de tea do ano. O primeiro luns de tea do ano que, como dixo Melody, ía sobre a estantiga é sobre a caza salvaxe. Entón, Melody, o programa é teu. Opa. Ai, por onde comezar? Pois poñendo un PowerPoint, non? Sí. A ver, a caza salvaxe e a estántiga son dúas palabras problemáticas, porque todo o mundo creo que temos un pouco claro que é, pero un cando se mete a fondo a investigalo, pétalle a cabeza. Porque hai moitas cousas aí metidas. Debemos aclarar que estamos falando da estántiga e da caza salvaxe cando ninguén fala da estántiga e da caza salvaxe. Porque todo o mundo fala en defuntos destas cousas. A todo o mundo lle acorda en outubro e en novembro a estántiga e a caza salvaxe. Porque se adoita dicir que, bueno, unha parte dos seus componentes moitas veces son ánimas en pena. Entonces é un tema que acae moitísimo por defuntos. Pero en realidade acae moitísimo durante todo o inverno
E, sobre todo, acae nas 12 noites de Nadal, porque a caza salvaxe ten un vínculo especial con eses días máis intensos da invernía. A caza, o que se coñece como caza salvaxe, realmente é unha palabra que veu a poñer de moda ou a poñer no foco de atención Jacobo Grimm na súa mitoloxía alemana. Con caza salvaxe refírese ao cortello de Odín, do deus Odín Bota, cando polas noites da invernía trota cos seus cabalos e o seu séquito polos ceos. E aquí podemos hai versións que din que ven a recoller almas, outras que simplemente hai almas que acompañan, outras din que son almas de guerreiros, aínda que estarían no Valhalla, pero bueno, hai diferentes versións. Pero sobre todo iso, por caza salvaxe é o que Jacobo Grimm aglomerou toda unha sorte de fenómenos atmosféricos ligadas a tropelerías que fan as divinidades polo ceo. Unhas salen a cazar, outras salen a trotar e andan por aí facendo barullo. Que cousas. Eu creo que é Era unha explicación, ¿no? Unha explicación a fenómenos atmosféricos raros, ¿no? Sí, e sobre todo que no inverno moitas veces podemos escoitar zoar o ceo. Non sei se algunha vez vos decatástedes, pero o ceo ás veces fai ruído. E cando vai haber tormentas, ás veces escoitase ruído e non é só de tronos. Entón, claro, nas noites máis pechas, na zona máis norte de Europa, onde as noites son longuísimas, esta serie de sons, acompañadas de vento, de tormenta, tronos, raios, relámpagos, pois configuraban esta imaxe de que no ceo se estaba a producir pois unha cabalgadura. E esta cabalgadura pode ser porque saen de caza ou porque saen en busca de almas ou danse diferentes versións. Está moi ben traído isto do zoar, porque estes días houbo moito vento no norte. Certo? Ti notaríalo na túa zona e eu noteino na Lobeira. E sí que é certo que mesmo parece escoitarse o mar, pero iso é cousa, claro, agora dos eucaliptos e tal, pero antigamente tería que ser algo similar, é dicir, seguramente ese refulxir do vento entre os árbores e toda a pesca crearía unha serie de sons que turbaban bastante á xente, non? Seguramente Sí, dentro das súas casas. eu creo tamén, é que non sei cal é a explicación científica, pero hai, cando hai capas da atmósfera que están máis quentes e outras máis frías, nas capas máis altas, prodúcense como cielomotos, lle chaman por aí na prensa, como mareas de ondas de aire que fan ruído. Podes escoitar o ruído, aínda que ti non vexas nubes ou non vexas tormenta, iso escoítase. Claro, porque Entonces, ao final é unha corrente contra a outra. É dicir, claro, hai un fenómeno no eido antisubmarino que é o que manexo eu, que se chama cavitación. E a cavitación non é máis que a tontería esta que facemos moitas veces co dedo mollado no fío da copa. sí, Vale, agarras a base, daslle co dedo e soa. Soa por cavitación comprimida, nese caso, ¿no? Porque é o teu dedo comprimindo un fluido entre o teu dedo e o cristal. Entón fai un fai ese son típico, ¿no? E cada copa fará un son, se ten máis auga fai un son máis, coido que máis grave, e se ten menos auga máis agudo, algo así é. Entón, eso é cavitación comprimida. Entón, o mesmo pasará coas correntes de aire. Se unha corrente baixa e outra sube e se rozan, seguramente é un fluido contra outro. Un fluido dunha claro. temperatura con unha serie de partículas, con outro, con outra serie de partículas e outra temperatura. Supoño, tampouco estamos aquí analizando nada. Di aquí o Dieguito, eso máis en Arcopal, decían. E podían romper, no, é moi raro que rompan, pero bueno. Entón, que pasa coa caza salvaxe? Pois que por cazas hai autores que meten, por exemplo, a estántiga e a Santa Compaña como un fenómeno que pertence a estas lendas da caza salvaxe. E hai outros autores que fan diferenciación.
Porque efectivamente eu creo que hai dous fenómenos diferentes. Un que é terrestre, que son os desfiles de defuntos, e outro que é aéreo. No aéreo tamén hai desfiles de defuntos, non o imos negar. Por exemplo, en Irlanda temos o fenómeno do slog, ou como se chame, que sería o equivalente irlandés á caza salvaxe e que está composta por ánimas de defuntos que toman forma de paxaro negro ás veces, que pode ser malévola no sentido de que ven buscar a alguén, pero que incluso tamén pode rescatar a alguén que está en perigo, non? Hai lendas de xente que iba a despeñarse por unha acantilado e foi rescatada por esta bandada de paxaros sobrenaturais, ánimas do purgatorio, que non hai que esquecelo, que tamén estamos hoxe en día non podemos separar a lenda pagana orixinal das tradicións cristianas e da cristianización que se deu despois, non? Entonces, ese slag irlandés non fala de divinidades, senón de ánimas. Entón, sería como a Santa Compaña versión aérea. Ostras. É dicir, un punto máis aí, non van por terra máis, van por terra e aire. Sí, nós tamén temos compañas que te levan por terra e aire, controlan de todo. Por mar non. Tamén teño unha por aí, pero en Galicia non me consta. A que me consta é de outro país. Vale. Entón, a caza salvaxe normalmente está presidida por unha divinidade. Según Jacobo Grimm, o máis importante, Wotan, é dicir, Odín. Pero tamén atopamos outras. Por exemplo, Hel, o deus infernal, ou a súa versión feminina, Hele. Tamén atopamos a Valhalla, Pesta, todas estas deusas que despois tamén son incluídas na mitoloxía da bruxa e do bo das bruxas. Runse, no Tirol, tamén a temos. De feito, Runsa é unha especie de elfa que vive nos Alpes e que, según a tradición hoxe en día, vive nas montañas e é un pouco maléfica porque está castigada por Deus por ser unha muller pouco dilixente coa economía da casa. Non? Pero Grimm e outros seguidores de Grimm din que esta Runsa tamén era unha das que presidía estas cazas. Non, porque non hai. Pero teño por aquí outra caza salvaxe. Hola. Entonces, eu creo que nestas cazas salvaxes, orixinalmente o que se atopaba era un deus presidindo, acompañado de todo outro séquito de divinidades ou de monstros do máis alá, e tamén almas, por que non? Pero non creo que fora un fenómeno exclusivamente de ánimas, como nos entenderíamos a Santa Compaña ou o slag irlandés do que vos falei antes. Que chulo o cuadro, non? Sí, este é de... Espera, que apuntei. Non apuntei, da igual. Por Dios. Pero por certo que esta Difíl de Jaga, a caza salvaxe, tamén se chama Asgard-Raya, é dicir, a cabalgadura de Asgard. Como se todos os deuses de Asgard saíran a cabalgar pola noite. Moi boas, Adranciño, benvido. Fixen, para cando acabe o programa podes pasar ver a arenga ás seguidoras que fixen ao principio do programa. Iba tamén por ti. Non se chega moi tarde nunca. Inda que chegaras a 5 minutos de pechar o programa, chegabas a tempo. Tamén nas tradicións xermánicas, sigo coa tradición xermánica, porque xa vos digo, a caza salvaxe é algo que fraguou aí Jacobo Grimm, sobre todo. Ten moito vencello coas 12 noites de Nadal, é dicir, as noites que van dende o 24 de decembro ata o Día de Reis, ou as noites que van dende o solsticio ata o inicio de ano. Hai diferentes explicacións de por qué. Unha delas é porque o calendario lunar e o solar non concordan de todo, discrepan en 12 días, e eses 12 días que quedan aí, pois serían de especial veneración, pero tamén de especial atención, porque as divinidades ou especímenes do outro mundo andan moito máis activos por este planeta, non? Porque estaríamos como nun espacio temporal liminar. Esa sería a explicación que se dá, sobre todo hoxe en día,
Aunque, bueno, creo recordar que o concilio de Tours no século VI tamén algo dixo de que eran días de especial veneración, e, de feito, nese tempo non estaba en traballar, dice que as mulleres deberían ter fiada toda a la do ano antes de comezar esos 12 días de Nadal, e que Frau Holle ou Pechta, como cabezas destas cazas salvaxe, veñen polas noites, fan ruído nos tellados, por exemplo, e veñen a mirar se as mulleres foron dilixentes e fixeron o seu traballo de fiado. Porque durante esas noites non se pode traballar. De feito, tampouco se debe lavar, facer a colada, nin deixar sábanas tendidas, porque esta caza salvaxe podería quedar presa nelas e enredarse, e armas un follón, sabes? Que se che enredan todas as sabas nas patas dos cabalos e despois levantaste e tes a ira feita un Cristo. Hai que tela. Claro, porque Sí, pasou toda a caza salvaxe. claro, Por aí. efectivamente. Entonces, vaya lío, ¿no? Encima desgarrancha sábanas, nada, nada. Que nesas 12 noites de Nadal non se pode traballar. Temos Non tamén sabía. outro fenómeno interesante en Bretaña, por exemplo, que é o Anaón, no que se di que polas noites as ánimas dos defuntos veñen a quentarse á lareira, cousa que compartimos os galegos cos bretóns. O que pasa é que este Anaón ven dirixido tamén por unha figura moi especial. Neste caso, no caso dos bretóns, é a Virxe. E é a Virxe que vai casa por casa levando os defuntos de cada casa para que se quenten polas noites ao lado do lar. Non é un fenómeno que teña que ver, non creo que teña que ver coa caza salvaxe, pero sí que ten que ver, está relacionada con esta idea de procesións de defuntos ou de defuntos que nos visitan. E, obviamente, veñen polo inverno porque é cando se veñen quentar. Polo verán non lles fai tanta falta. Vale, perdón que estaba un pouco tal porque me entrou unha chamada, por iso caín. Tiven que parala. Entón, xa me empeza a dar medo que me chamen cada vez que estou en directo. Di Adranciño que o Papá Noel é o xeneral da purga. Dis que e despois decía Dieguito que pensara que caera na caza salvaxe. No, caín porque alguén chamou o meu teléfono. Entón, digo, que estamos vendo aquí? Tamén caza salvaxe? Esta é outra caza salvaxe, só que xa de principios de século XX, as que pois, puxen antes eran máis de época de finais do XIX, época do romanticismo. Esta é de Franz von Stuck. E xa vedes que así, cos cans negros, que falaremos deles, almas por aí un pouco torturadas, esta persoa un pouco extraña, non sabemos se é Odín ou se é outro tipo de deus. Parece E aquí, Hitler, sí, a verdade que sí. con aire. Bueno, esta quen é? Esta é Hel, esta é a deusa Hel, tamén co seu can, porque xa vos digo, presidentes ou directores destas cazas salvaxes poden ser moitos deuses, entre eles tamén Hel. E interésame Hel porque hai outro tipo de caza salvaxe que é a do exército fantasmagórico, ou a mesní Hellequín, ou Helquín, ou a mesnada de Elquín, ou a mesnada do Arlequín. Resulta que hai unha sorte de exércitos fantasma que tamén aparecen presididos por divinidades, pero a divinidade principal é Helquín. E os filólogos volvense tolos intentando buscar as etimoloxías. A verdade é que eu non me metín nese fregado, que eu filóloga non son. Pero parece que está bastante claro que Helquín e Arlequín, a personaxe de teatro que nos temos como risible, realmente nas súas orixes podería estar vencellado a un destas figuras que encabezan estas marchas fantasmagóricas. Que de aí pode vir o Loki, ¿no? O deus Loki, ¿no? Da mitoloxía. Sí, bueno, hai xente que o vincula, pero iso é un pouco así collido polos pelos, porque hai poucas referencias a Loki. Ditais se perde moito. Non te perdes moito, pero recomendamos encarecidamente que vayas despois ver o comezo do programa,
e igualmente a Iago Rau. A todas aquelas persoas que vayades ir á gala de youtubeiras este sábado, por ali andarei. O Fran da Lobeira vai estar nesa gala, vale? Más que nada porque me convidaron. E porque para unha vez que a fan ao lado da casa, pues tamén dame rabia non ir. E outra cousa que fora en Ourense. O mellor a Ourense non iba tan de boa gana. Entón, iso, din unha pequena disertación, bueno, felicitando o ano, por suposto, porque é o primeiro directo que facemos este ano, e tamén dando bolas grazas por estar aí, por estar sempre aí, vendo os programas e pasando a saudar. Entón, cando vaiades a velo, xa me dicides, deixades en comentarios o que credes que vos inspirou iso. Vale? E di aquí, Tais, obviamente, iso sempre, non é culpa de ninguén que non sexa puntual. Exactamente. A non puntualidade é culpa dun mesmo. Madmat77S, moi boas noites. Benvido a este directo no que estamos falando da caza salvaxe. Levamos un cacho falando da caza salvaxe. Penso que Melody xa se ulía algo de que a xente iba a chegar algo tarde, entón deixou esta antiga para o final. Entón, non vos ides perder a esta antiga que é a patria, é a caza salvaxe patria. Entón, Bueno, chegan xustos porque imos tocalo xa case, con isto da mesnada de Hellequin, os exércitos fantasmagóricos, algo ten que ver a esta antiga. Que outra desas palabras cos que os filólogos se volven tolos. Pero antes diso, os exércitos fantasmagóricos, que tamén se inclúen dentro do fenómeno caza salvaxe, aínda que eu creo que non deberan, pero bueno, ou sí, vai ti saber, non sei. Vos decidides, ao final deste programa decidídelo. Facemos votación. Entón, hai unha das primeiras referencias escritas que temos a estes exércitos fantasmagóricos é a de un tal Orderico Vital, que é un monxe do século XI, que escribe unha obra que se chama Historia Eclesiástica, e aí conta que o párroco da igrexa de Bonneval contemplou, e aquí temos dato concreto, no ano 1091, un exército fantasmagórico o que recoñeceu como a mesnada Helkin. É dicir, o exército de Helkin, de Helkin. troca lo que se fumou. O Exacto. igual levaba algo máis o incienso. A aparición tivo lugar o 1 de xaneiro de 1091, que pareceme que é unha data, xa vos digo, nesas noites de Nadal, aí a tedes. Digo eu, que cantas veces sería todo isto debido a que o mellor, pois imagínate, tiñan cáñamo plantado, sabes? As abellas collían chuchaban o néctar do cáñamo, saía mel de cáñamo con propiedades alucinóxenas, sabes? Ou polo corno do centeo. E as intoxicacións alimentarias antes eran moito máis molonas que as de agora, digo. Claro, onde vai parar? Pero digo eu, é que ti imagínate, tío, o sea, de repente ir camiñando polo campo e ver un exército fantasmagórico que ven cara a ti, ti, vaya flipada. O sea, bueno, un non riba, pero vaya flipada. Dinos aquí, Davinia HB, boas noites dende Lanzarote. Moi boas noites, Davinia, benvida a este teu programa. E Tais comenta a caza salvaxe é a que perseguía a Ciri, aparte de todo o resto de xente. Sí, xa me dixo xente que The Witcher 3 de White Hunt. Pero non o xoguei, así que non vos podo falar de. E levaba un pouco de polvos de risa ese incienso. Non, claro, é que eu penso, eu son da idea de que unha de dúas, ou as velas estaban contaminadas con polen de cáñamo ou corno de centeo, de que chuchaban as abellas, sabes? E o queimar a vela alucinóxeno, ou o pan levaba corno, entón alucinóxeno, ou fumaban unhas cousas moi raras. É dicir, a erva de pipa o mellor era a erva alucinóxena de pipa. Non o sei, pero algo tiña que haber, Ou bueno, pode ser que o mellor, pois haxa cousas aí fora, que tamén é unha posibilidade, ollo, Pode ser que haxa cousas aí e que só unhas cantas persoas teñan a capacidade de ver ese espectro de luz, sabes? É dicir, ti ves ata unha frecuencia, a partir desa frecuencia non ves, pero mellor hai xente que ve máis que outra, sabes?
Igual que hai xente que escoita colores ou que oe números. Tamén. Pero a ver, tamén hai que é que nós saímos agora pola noite, metémonos nun coche, temos luces por toda a estrada e tal, aí se que imaginar que ata hai moi pouco a luz eléctrica era moi extraña e ti cando te pillaba a noite, que no tempo do inverno pillaba a noite enseguida, Sí, neses países das 4. si, e ibas camiñando, alumeando ao mellor o camiño, nin con unha candea, senón con un palluzo, porque non había nin para unha candea, é que che sae unha lebre de entre os toxos e méteche un susto como se acabaras de ver a Estántiga. Vamos. Eso xa cho digo eu, porque a min pasoume unha vez, non sei se isto contei en directo algunha vez, a min pasoume unha vez de sair durante os veráns, cando meus sogros aínda tiñan a panadería, nos baixábamos botar unha má polas mañás durante o verán. E acórdome que unha vez había que baixar moi cedo porque era o patrón, entón había que estar máis cedo para cargar máis coches, etcétera, etcétera, non? E Fran estaba na súa era deportiva, non estaba tan cheo como ahora, estaba un pouquiño máis fino, e baixei trotando. Dixen, pois baixo correndo, eran 8 kilómetros, baixei correndo e tal, porque además era para baixo, non era para arriba, entonces guai. E baixei, e de repente vin algo no medio da pista, sabes? Que viña para min. E se me ves a min berrando ali no monte, berrando, ata que o chisme ese algo que viña para min, parou en seco e empezou a correr ao revés, para baixo, sabes? E dixen, bueno, tiñame máis medo el a min que eu a el, pero así a todo a min o susto deumo, sabes? De repente ver unha sombra no medio da pista que non vía ben, porque era de noite aínda, e ver unha sombra subindo para ti polo medio da pista, sabes? Eu o que me saleu no momento foi berrar e bracear, sabes? E correndo como Claro. iso. Bueno, non Ou sei de o que, ir pola noite e cando as curuxas blancas, cando voan pola noite, que non non se fan nada escoita. non fan nada de ruído, pásanche polo lado, é que é como ver unha fantasma. Que dis, pero esta de onde saliu? Claro, eso No, debo claramente, a dicir, luz eléctrica matou a Santa Compaña, matou mesnada a Heliquín e matou todo. claro, digo que estou quedando aquí de valiente. Non era un xabaril que non era tan grande, pero algo que viña para min era, e non era un raposo, parecía máis un mustélido, unha marta, unha gineta, algo así. Viña para min. E eu penso que tampouco se coscou de que eu viña aí. Entonces eu cando empecé a berrar parou en seco e xirou para baixo. Pero fíxome Asustáronse gracia, mutuamente. claro, porque eu vía unha sombra nada máis, pero despois non sei cantas veces nos 8 kilómetros chasquidos da madeira no monte, sabes? Cousas así. Cruzou un corzo de lao a lao que tamén me parou en seco, porque dixen, me cago en tal, pero que me cruzou moi cerquiña. Claro, no momento que cruza xa ves que é un corzo, pero o susto dacho igual. Entón, claro, que cantas cousas desas non pasarían daquela, que aínda encima había moita máis, o sea, había moita máis vida, non era tan limitado todo, non? Mm. Pero bueno. Seguimos. Seguimos, estábamos cos exércitos, coa mesnada Heliquín. Bueno, pois resulta que durante a conquista de Irlanda, os ingleses que foron ali a tocar as narices, conquistar Irlanda, hai unha historia de exércitos fantasmas asociados a darlle por saco aos ingleses, polo visto. Entonces, Na en actualidade chámase guerra de guerrillas, pero bueno, daquela chamaríanlle exércitos fantasmas. sí, polo visto, no 1169 está escrito que o exército inglés informou de que fora atacado pola noite por unhos guerreiros que encheron o ceo. O sea, eran uns guerreiros celestiais que apareceron para darlles de hostias ao exército inglés durante a noite. Eu penso que eran os das, como se chama? Os das pirámides saíndo, non é? Viñan saíndo de parar para a última visita. Claro, era o seu va dando por aí unha última ronda. E claro, aquí temos outro problema cos filólogos se debaten, a historia do rei Herla, que é un rei bretón que, polo visto, o rei do inferno, Hel tamén, empeñouse en que quería ir ás bodas deste rei, e díxolle a este rei, a cambio de que me deixes ir ás túas bodas, pois eu deixo unirte ao meu exército en un ano. Efectivamente, o tipo casouse, pasou un ano e convertéronse en fantasmas
e teñen permiso de sair do inferno e pasear por aí e cabalgar sempre e cando non desmonten dos cabalos. Anda. O sea, que se vos atopades con eles, intentade tiralos dos cabalos, porque supoño que así deixaránvos en paz. Digo, por se algunha vez vos pasa que vos atopedes con este exército. Eu non sei se moito me achegaría a un cabalo, ainda que fora un fantasma. Ainda que fora unha fantasma de cabalo, non me achegaría ao cabalo. Eu penso, Pero bueno. Anda, mira. Claro. Claro. Cando falaba de exércitos fantasma, eu creo que tiña aí de fondo estas historias entre ingleses, irlandeses, a mesnada Elkin e todo isto. Claro. Obvio. Claro. E sale un claro. E iso quere isto. Non sei por que ven o de chámase política española, pero bueno, moi bien. Son espectros, non fantasmas, di Adranciño, o tiquismiquis. O tiquismiquis da... Espectro, fantasma, Espera. o dobre. Quiteino, non? Sí, vale. É que de verdad, chico. Son espectros. Ai, xa ven o técnico aquí, o que sabe, xa ven, Son os dobres, da igual, xa está, usamos o termo antropolóxico, son os dobres. Más da, Dranciño, así a todo. Aquí estamos, isto é... Se te van a asustar igual, son transparentes, o sea, que máis dá? Chamémoslle chiste divulgación, chamémoslle a isto. Ou broma divulgación, ou algo así. Se estivera Paco aquí, sacaría un nome chulo disto. Sí. Pero a nós bueno, non. Aquí xa entramos no tema Estántiga. Estántiga, Oeste, o sea, hai filólogos, Menéndez Pidal entre eles, os diredes, facemos de caso a Menéndez Pidal ou non? Porque Menéndez Pidal tamén se montaba unhas películas. Pero bueno, di que esta Estántiga podería vir de hostis antiquus, é dicir, o máis antigo dos inimigos, ou hostis antiqua, din outros, que sería pois o exército antiguo. Entonces, faría referencia pois isos exércitos antiquísimos ou ancestrais ou dos ancestros. Pero que é o hostis antiqua, ese inimigo ancestral? Pois o demon tamén, non? Tamén. Entonces, claro, entonces tamén temos como a versión demoníaca, non? Avísame cando vayamos a cambiar de tercio, Vale. Es decir, pero vamos a meter un anuncio propio. Vale. Entonces, claro, aquí temos un problema, porque se algunha vez escoitastedes falar da Estántiga, os galegos, que para vos que é? É casi equivalente á Santa Compaña, verdade? E outros din que a Estántiga é o que vai diante presidindo o desfile de defuntos, de ánimas. A ver, unha pregunta para Adranciño, o noso experto no chat. Di aquí Mazmat77. E a diferencia cal é entre espectros e fantasmas? Agora xa teño curiosidade. Entón vai explicando, Adranciño, bótalle texto aí. E vou cortar a Melody e vou poñer un anuncio. Un anuncio, por suposto, do Obradoiro Dixital Galego, para que vaiades á web, para que vos afiliedes, para que liguedes os vosos proxectos, para que fagades o que vos dé a gana, ou vaiades por auga. Entón poño, son 36 segundiños, Veña, vémonos agora. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podes te asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. O fogar do contido en galego na rede. Aí o tedes. Entón, a ver, Adranciño, que non contestache aínda, macho. É que de verdade, macho. O Demo sempre ten a culpa, ditais... O Demo sempre ten a culpa.
a cara do revés. Eso é como os anxos, etc. Son categorías, disque. Di aquí Dieguito, o noso segundo experto no chat. Entón, cando Madmat, cando Adranciño teña a ben, que é así moi tiquismiquis, espera. Falaste así con esta. Pois vaiche, é máis, o comentario que che poña explicándoche o de diferencia entre espectros e fantasmas, voulle poñer ese filtro. Expláyate, Adranciño, porque o vou ler tal cual. Seguimos. Por onde íbamos? Polas estántigas, no? Polas Vale, estántigas. bueno. Eu digo que con a estántiga chegamos máis ou menos ao fenómeno terreal. Estas estántigas e procesións de defuntos de Santa Compaña sí que xa pasean cos seus pés que non teñen polas corredoiras galegas. Ás Vale. veces, se te encontras con ela, tes que ir con ela polo resto da túa vida. Imos aló coa explicación, un momento. A ver. Son almas No, do defunto, pero a fantasma anda penado polas súas culpas. no. E ves, sempre hai alguén, sempre das coa horma do zapato. Porque ahora di Melody que no. Explica o Melody, por Ahora favor. poderíamos discutilo, porque eso non ten por que ser así. Vamos a discutir. Fantasmas son todos. Porque fantasma ven do grego e fantasma significa imaxe. Entón, é a imaxe do difunto. Fantasma. Fantasmagoría. Porque deriva fantasía. Vamos a discutir aí. Ai, nos, da RAC. Ai, si, hai que rosmar a RAC. Rosmamos ya. Oiche, a RAC non é Deus tampouco, enerxéticamente isto non é certo. Dice... Como que non é certo? Non é certo enerxéticamente? Explique, desarrolle. Ahora salen con detalles. No, desenrola esa resposta porque, o sea, esa contestación hai que meterlle texto tamén. Pois valle rosmar os da RAC, nada. Os da RAC a veces, a ver, tamén patinan. Que é o que pon, claro, no, o sea, non sacache nin da cabeza. Viñeche aquí a rosmar ti e fuche copiar a definición da RAC. Eso está feo, Adranciño. Vou Eso sacar está a moi definición de Alan Kardec. No, eso está moi feo, Adranciño. Moi feo, moi feo. Rosma ya Rai. Vale, seguimos, veña. Seguimos. Estántigas. Que se te topas coa estántiga e coa procesión de defuntos, ti despois tens que acompañalos. Eu aínda non averiguei por que a Santa Compaña Galega necesita da presencia dunha persoa viva entre eles. Pero isto é así. Sempre hai un. Será para acarretar o caldeiro? Pode ser. Ten razón. Porque, claro, ten que ser unha persoa física que poida tanxir a asa do caldeiro. Xa, pero a Santa Compaña leva fachos. Como agarran os fachos? E o caldeiro non é... É que non o entendo. Os A fachos metafísica da Santa Compaña non a... Di Adranciño que tamén debeu de ver o Porque buscan The aquí. Witcher. Está todo o mundo contaminado co The Witcher. Joder, que asco. Oi, perdón, se me escapou. Imos ver. Eu sempre escoitei que o último que pechaba a compaña era vivo. E é máis, un vivo pásalle a outro. O sea, unha persoa viva pásalle a outra persoa viva. É que hai moitas versións. E despois tamén escoitei a historia para librarse dela, que era facer un círculo de sal, levar unha chave de ferro no peto, etcétera. Todo o que fan é sobrenatural en calquer capítulo. No, Sal, ferro. pero eu a historia escoitei antes que sobrenatural. O mellor o guionista de sobrenatural era do Incio ou do Courel, quen sabe. Claro. Pero hai diferentes historias. Por exemplo, eu coñezo unha, pois, mira, unha señora que morreulle un niño moi pequeniño, foron enterralo, pero ela tiña moita pena. Entonces, pola noite foi desenterralo. E ao pasar a primeira encrucijada, desatouse un vento tan forte que lle fixo volver cara atrás. Anda. E fixouse que o meniño que levaba non era o dela, porque os zapatos eran distintos.
Entón, volveu ao cemiterio e volveu a enterralo. Pero aí apareceuselle xa a compaña e dende aquela tiña que acompañalos todas as veces que iba a haber difunto na parroquia. Que cousas. Sí. E Ajá. podía adiviñar cando iba a perder alguén porque recibía o aviso da compaña que aquela noite tiña que saír con ela. Anda. Pero, por Bueno, exemplo, esta non moi como testigo de outra persoa viva, senón que é claro, como testigo por sí, por equivocarse, ¿no? mm, Vale, digo, boas noites a Rubén Sequeiros, a Seque, e grazas por pasar a vernos polo YouTube. Moi boa, a ver, moi boas. Iba a dicir boas noites a Dieguito outra vez. A ver, eu non xoguei a eso tampouco, di. Auga bendita. Auga bendita tamén, sí, pero quen leva claro. auga bendita? Quen levaba auga bendita naqueles tempos? A auga era pouca. Como de Hortensia, digo Herminia, este é Herminia. Vale, Herminia, por perpetrar o descanso dun defunto, entón, pregunta Tais. Tamén, cando te obrigan a ir coa Santa Compaña, pode pasar que esa Santa Compaña efectivamente tamén vaia polo aire, porque temos fenómeno aéreo e terrestre. Ás veces é só terrestre, ás veces mistura. E Di claro, Iago ti como... Rao, di Iago Rao aquí, importante. A Santa Compaña está sobrevalorada. Non ten moito xeito a súa metafísica. Ves? É que é o mesmo que digo. Claro. É que a ver, eu penso tamén, ollo, a todo o que dixen antes das frecuencias de cores e de todas estas cousas, que pode haber xente que as perciba. É dicir, eu, por exemplo, teño un rango de audición un pouquiño por riba da media, vale? A media di que é 15.000 e eu escoito de 10 a case 20.000, 19.700, creo que teño o corte, vale? Entón, hai sons que eu sí percibo ou podo percibir eses matices a tan altas frecuencias ou a tan baixas que hai outra xente que non oe. Por exemplo, un vello, cando vas a vello, pois vas perdendo audición. Do mesmo xeito, hai xente que pode ver máis rangos de frecuencia de cores. Entón, ve máis cores. Dice sempre que as mulleres tedes máis rangos de cores nos ollos que os homes. Os homes vemos menos cores por frecuencia. Entón, do mesmo que pasa iso, tamén pode pasar, no? Que sumado a iso, pues, pasen outras cousas. Haxa un sexto sentido, sí. Sí, ou eu que sei. Pero sí, eu penso que está sobrevalorada. E tamén a isto, vale, é que me quedei en blanco. Vale, xa me din conta por onde iba. A isto hai que sumar que tamén viste moito ese detalle de pois eu vina. Vale, era o Instagram da época. Toda a xente que non había, de repente saltaba un no grupo. Pois eu vina. E todos decían, conta, conta. E aí se quedaba o tipo molándose, conta, pois eu iba camiñando e eu iba tal, e entonces baixou, e entonces dixo, porque eu iso vivino, cando me contaron os vellos, en Cousas de vellos na Lobeira, hai un conto que é A Santa Compaña. As visións, titúlase As visións. Podedes ir a Cousas de vello, As visións, e Luís Vergara conta un conto, pero xusto despois de dicir que eu non vin nada diso. E dali a un cacho, recordo unha vez, e empeza a contar unha historia que posiblemente nin viviu, el escoitou e fixo súa, e conta como que era a súa. Pero claro, o resto de vellos estaban así. Ai, mira. E Nolita, ai, mira. Non ves? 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 Entón, hai ese rollo de me molo aquí e agora si digo que a vin e ninguén a veu, é a miña historia. Entón, igual tamén está inflada esa historia, non sei, digo eu. Seguimos. Seguimos. Lea aí o que dixo Adrenciño. Leo dous máis. A ver, eso é alguén que se fumou como Melendi todas as flores de cores, vale. Di Adranciño, Melody, onde está a primeira crónica da Santa Compaña da historia? Pregunto, que non sei. Eu iso tampouco sei, pero lembrachesme que me esqueceu dicir algo moi importante da caza salvaxe a estes fenómenos atmosféricos. Ajá. E sí que teño unha referencia, que non sei se é a máis antiga, pero unha referencia moi curiosa do fenómeno como augurio. E está na apoteose de César, nas metamorfosis de Ovidio.
donde se di, cando van a asasinar a César, que Venus, sabes que César é descendente de Venus, ou facíano ser como descendente de Venus, porque había que dar unha orixe mitolóxica ás boas familias dos cidadáns romanos. Entón, Venus quere evitar o desastre que asesinen a César, pero non se pode, porque non se pode ir contra os designios das parcas. E dice, romper non se pode os decretos das tres irmás, e sinais de loito danse. Armas din que entre negras nubes crepitantes e terribles tubas e oídos cornos no ceo presaxiaron a abominación. As Tristes en parcas, perdoa, as parcas saen en The Witcher ou temos que definir o que é? Porque aquí xa nos pisan o programa nas series americanas xa. Claro. Cabrones. Nona, décima e morta son as que fían os fíos da vida. Son as señoras do destino temidas hasta polos deuses. E tamén se di, tristes en 1000 lugares deu os seus augurios o búho, e en 1000 lugares lagrimou o marfil, e cantos dícense que se escoitaron e palabras ameazantes nos bosques santos. Choraron as estatuas. Non pensedes que é un fenómeno das virxes cristiás? As estatuas de marfil choraron cando morreu César, pero tamén zoaron os ventos e escoitaron seus augurios de trompetas nos ceos. É dicir, ese ruído ambiental aéreo da caza salvaxe. Vale, di Adranciño que as parcas saen no videoxogo e é polaco o libro e o videoxogo. E agora vou engadir eu algo. Os suevos, e desto saberás, Adranciño, de onde viñan os suevos? Onde estaba Suevia? Que rexión hai ali en Polonia contra Kaliningrado que se chama Galicia? Entón digo, sí, moi ben, que é polaco e tal, pero non pode ser que seña daquela xa que viñeran as tradicións dali pa aquí tamén. Porque os povos germánicos serían xermánicos, non, porque eran de Xermania, non porque viñan do sur de África. Entón, digo eu, non sei, é un razonamento meu así a bote pronto, collina botada. Eu non me atrevería a tanto, Eu sí, porque como son o que non sabe daqui. Vale, di da Selva Negra, pero a Selva Negra da Selva Negra... Negra... a Selva Negra é alemana. No, Suevia estaba contra o norte, estaba no Báltico, que usaiba, non? Pero da igual, que coas rutas comerciais e o trajín que nos trouxemos co camiño de Santiago aquí, por aquí pasou todo o mundo, trouxemos, levamos, fixemos e desfixemos. Mira, dinos tais que aparte de sair no videoxogo de The Witcher salen na serie de Constantine e na serie Leyendas del Mañana. Que están por todos lados. Salen en máis incluso, que eu teño visto as parcas tamén en Sobrenatural, salen parcas tamén. Por suposto. Igual uns africanos que migraron. Dieguito. En Galicia hai unha aldea que se chama Suevos. De ali eran os meus bisavós maternos. Pues mira, igual dali ten familia Pepo tamén. Pepo Suevos. Veña. Continuamos. Digamos que ata aquí falamos da caza salvaxe presidida por homes, non? O Elkin, Botan, Hell, non? Pero hai outro fenómeno de caza salvaxe ou bechos voando que fan ruído pola noite que está presidido por señoras. Bueno, xa mencionei antes a Pesta, a Hall e todas estas. E imos entrar a iso. Por qué? Porque íbamos a contar que tamén hai xente que se di que viaxaba coa compaña e claro, ti non tes a destreza dun espírito, espectro ou fantasma ou dobre ou como lle queiras chamar. Entonces, cando che toca voar, es un pouco torpón e acabas arrastrado polos toxos, polas púas de piñeiro e cando te despertas pola mañá ves todo feito un zarrapastroso, cheo de raspaduras. Ben? Isto é o mesmo que se di que lle acontece a algunhas bruxas ou feiticeiras cando van ao aquelarre. Ai, esquecera. Vale, vou ler... Esta é a versión canadiense da caza salvaxe. Un momento que vou ler unha tontería, Os povos xermánicos, entre os que se contan os suevos, os povos xermánicos habitaban a rexión de Europa situada alén das fronteiras do Imperio Romano entre os ríos Rin,
Danubio e Vistula, e os mares do norte e Báltico, denominada Xermania. Fin. Non vou ir a de onde xusto eran do pobo que saliron a maioría dos suevos. No, viñan dali, joder, viñan da zona do Báltico, de onde dixen eu, de Xermania, que podía ser a zona de Polonia, porque lembrade que Polonia foi durante moito tempo Imperio Xermánico. Ou non? Non sei, ao mellor estou dicindo unha burrada. Digo, porque eu son moi cabezón. O mellor, hasta que non me desmontedes, vou seguir turrando con iso. E dalle. E dalle. Non perdas, Non perdas. Veña, seguimos, perdón. Eu aí non me meto que aí controladre, miña. A Chasse Galerie é a versión da caza salvaxe que teñen no Quebec. Non din exactamente coas orixes, supoño que terá algo que ver cos povos que vivían aí, e xa vedes que é unha chasse galerie que se fai en canoa. Pero, O sea, outra vez, estes van voando, pero van en barco. claro, estes navegan Cuidado. os aires. Cuidado. Jolín. Mira que chula. Aeronáutica literal. Bueno, entón, volvemos ás séquitos de persoas que voan pola noite, fan moito ruído e meten moito medo. Bueno, pois temos, por suposto, as bruxas que van voando tamén. Nós non o vemos como idéntico á Santa Compaña. E tampouco o vemos como caza salvaxe, vémolo como algo diferente, pero son persoas ou dobres de persoas, porque ás veces dice que a feiticeira queda dormindo e o seu espírito vai voando, que tamén fan o seu rebumbio. Entran polas pechaduras das portas, entran polas chimeneas, non fan ruído, convírtense noutros animais, aparecen raspadas, se pasan por entre os toxos, todo isto é o mesmo tipo de relato. E ás veces tamén van obrigadas, non, senón invitadas por unha persoa maior a estas reunións, non? Aquí tedes pois a típica de falero e vedes que se representa pois iso como un rebumbio aéreo. Entón, destas feiticeiras, pois, por exemplo, atopamos unha referencia no Asno de Ouro e Apuleyo no século II, que realmente non é que fagan ruído pola noite, nin voen por aí, pero sí que se meten polas pechaduras, convértense noutros animais e rouban as narices e as orellas e as uñas dos mortos. Por exemplo, non? Eran as feiticeiras de Tesalia, que son tan malévolas neste Asno de Ouro, a única novela completa que se conserva en lingua latina, pero que, sen embargo, na época de Platón, esas feiticeiras de Tesalia aparecen nos diálogos como astrólogas que eran capaces de esconder a lúa. Pasaron de ser como astrólogas sabias a ser espíritos maléficos que rouban partes de mortos para facer as súas tranjalladas. A mí non me fastidies. Esta foto, bueno, esta pintura, que está guapísima, por certo, si a traes a día de hoxe, cancelancha en Facebook e é porno. Sí. Pero sería unha pasada, O sea, a mí molaría meter unha fumada impresionante para ver isto no ceo. O sea, salir a Mola, é como un rompimento de gloria, pero satánico, sí, diabólico. Un pouco escuriño, sí. Sí. Un pouco escuro. Vale, entonces, un momento. Seguimos co culebrón, Adranciño, Fran. Entón, vou compartir un momento unha cousa, solo un momento, xa está, xa paro, porque esta é a última, Adranciño, é a última vez, vale? Entón, quero que miredes aí, voulle dar, non podo facer zoom, quero que miredes o que pon aí, arriba, aí nesa esqueñiña, vedes o que pon? Saxóns. Pon suevus, aí. Suevus. Entón, eu básome nesa estupidez
para dicir que os suevos viñan desa zona. Abaixo, Swabian Alps. Arriba, no, arriba. Other suevos. Outros Aí. suevos. Oder suevos, vale? Había outros suevos aí. O mellor non eran os suevos de Adanciño, eran outros. Pero estaban aí. Eu sabía que na zona contra Polonia, ou mesmo en Polonia, porque hai unha zona, de feito hai unha zona que se chama Galicia, porque hai un licor que é licor de Galicia, que eu vino e proveino, que é como orujo, é como a caña blanca, igualiña. Pero bueno, en fin, da igual, deixámolo para outra volta isto. Listo, seguimos. xa paro, xa non te corto máis, Vale, estas damas que voan pola noite, pois veñen presididas, os inquisidores dirán que veñen presididas por Herodías, por Diana, por Hécate, por Ops ou por Dama Abundia, abundancia. Moitísimas grazas por pasar. Por si non ven, cando remate o programa de ver. Perdón, que che cortei de novo, pero é que me van saindo cousas aquí no chat e teño que lelas, que te embalas e non paramos. Di o Diguito Orxiano Ceo. A miña cosa que dicía eu. Vale, di Adranciño que non ten tempo a facer o programa comigo falando estas cousas. Retrucaba, non vou poñer a voz, pero Polonia e Eslava que veñen das segundas invasións. Moi bien. Diso sabes máis que a min, pero os suevos viñan desa zona. Suevos de segunda categoría, pero Galicia, vale, pero está en Polonia, ¿no? Exacto. De onde estea. Entre Ucrania e Polonia, moi bien, pero está en Polonia. Dous homes interrumpindo a Santa Compaña Feminista. Agora volvemos coa Santa Compaña Feminista, perdón. Estamos facendo mansplaining, un mansplaining a outro mansplaining. O sea, estamos facendo mansplaining mutuo. Mansplaneando. Sí, estamos mansplaineando, o resto está de lo sufrindo, pero é o que hai. Entón, xa o sabía, que dixo Diguito? Xa o sabía o Celta facendo competición a Fran. Non sei. Que está en directo o Celta. Estará, o mellor. Bueno, imos palo, veña. Agora sí, Santa Compañía Feminista. Veña. Eso, estas compañías de señoras que fan estronda pola noite están presididas ben por Herodías, por Diana, por Abundia, por Ops, por diferentes deusas. É dicir, estamos dentro desta idea de xente que fai estrondo pola noite presidido por unha persona moi importante, non? Unha divinidade. Herodías, a tradición di, unha tradición posterior aos evanxeos, creo, tardía, di que creo que intentou ubicar a cabeza de San Xoán Bautista ou algo fixo coa cabeza de San Xoán Bautista, e nese momento a cabeza soplou e levantouse tremendo vento que Herodías saliu despedida polo teito do sitio no que estaba e quedouse por aí dando voltas. Me parece así unha cousa moi de castigo divino, non? Entón, aquí tedes a Diana, aquí tedes a Abundancia, a Abundia ou Ops, que no Romance da Rosa, de feito, Romance da Rosa, século XIII, hai unha parte na que se fala destas cabalgaduras ou compañas que voan pola noite e dice: é así que as xentes na súa tolemia creen ser bruxas errantes con Dama Abundia. Voan por aí, entran polas pechaduras das portas e van en espírito. E tamén temos outro no século XV, no Champion de Dama, o Campeón das Damas, de Martin Lefranc, que deste xa falamos cando fixemos o programa das bruxas e feiticeiras, porque é un libro onde aparece a primeira referencia a unha señora voando en escoba, referíndose ás valdenses, que era unha escisión do cristianismo. Entonces delas dice: dime se son licántropos ou ananos, como é? Dime se son licántropos ou gnomos,
se van a pé ou en bastón, se voan no aire como os paxaros, dime desas boas damas, porque escoitei que eran vellos pesadelos, que son vilanas feiticeiras que van por ríos e mares, campos en montes, en mil maneiras, e son tan sutís obreiras que entran sen abrir a porta. Tes aí tedes esta referencia tamén de espíritus que voan por aí, presididos por alguén, aquí en bastón, en báculo ou en vasoira, e é moi curioso porque está referido ás valdenses, e é da época donde se empezou a perseguir aos valdenses, despois os cátaros, os albigenses, esta época medieval das persecucións a outras ramas do cristianismo. E, por suposto, falando da compañía terrenal, pois había que decir que a máis terrenal de todas é aquela compañía que aparece como o viático. Ás veces, estas ánimas en pena parecen reflexar esta procesión que se facía cando se levaba extrema unción a algún enfermo, non? E, de feito, pois, por exemplo, meus bisavós, eu creo que xa o contei, viron unha vez a compañía atravesar a eira, cando lles morreu un niño pequeniño, e non era un séquito de non sei cantos espectros, senón que era o monaguillo tocando a campá con unha luz e o cura detrás, algo así. Vale, debo dicir, eu continuo as miñas investigacións paralelas e debo dicir, porque son un tipo que cando se confunde dá atrás, non como a outra xente que anda por aí, pero eu si dou atrás, debo dicir que ten razón Adranciño de que Suabia, Schwaben, en alemán, seguro que pronuncia moito mellor Melody, está nunha rexión ao sur da actual Alemania entre Baden-Württemberg e Baviera, vale? Está nunha zona aí contra os Alpes do sur, vale? Preto dos Alpes do sur. Debo aclarar esta historia, porque eu estaba porfiando en que estaban no norte e non. Dito isto, xa continuamos. Di Dieguito por aí, por eso non era a Santa Compaña, era o cura da parroquia. Sí e non, é dicir, unhas veces é o cura da parroquia e outras veces, cando é unha visión espectral, é a Santa Compaña como se fora o levar o viático. Por qué? Porque dependendo das persoas e o seu contexto cultural, van a velo ou imaginalo dunha maneira ou doutra. Nós non sabemos como na antigüidade era o rito do funeral. Non sabemos que pasos previos había, é dicir, cando había unha persoa moribunda, facíase algo especial, como no caso do cristianismo, ou somos nós os raros. Pois eu, efectivamente, non o sei, pero seguramente deu lugar a moitas destas procesións. Seguramente as procesións veñen inspiradas diso. Claro. Ou iso pode vir inspirado das procesións, ollo. Claro. Porque mellor unha procesión, imagínate, unha procesión en inverno de noite ten moita similitude cunha estántiga, cunha Santa Compaña. Non? Claro, é que de feito este levar o viático ás veces tamén iban acompañado, o sacerdote iba acompañado dos irmáns de cofradía. As cofradías funcionaban como seguros de decesos, moitas delas. Entonces, estes irmáns acompañaban á persoa enferma mentras estaba enferma, cando xa estaba en leito de morte, chamaban ao cura para que levara o viático e despois ocupábanse do sepelio. Era como unha garantía de sepelio con unhas misas garantizadas tamén. Entonces, sí que é verdade que os irmáns procesionaban ata ali e, home, non era unha cousa unha visión moi alegre, sinceramente. Que pasa tamén? Que entre o século XIII, o XIV, o XV, nas épocas das pestes, sabedes que se puxo tamén de moda os temas das danzas macabras, dos cadáveres que danzan polas noites, as mortes triunfantes, que hai moitísimas representacións das mortes, de esqueletes, non? Como lanzando frechas,
e así. Entonces, esa imaxe do defunto espectral que ven a buscar outras almas, que ven a pasar polas casas dos enfermos e a levalos, pois tamén, de feito, está esta idea tamén do carro, o carro fantasma, que non me acordo de poñelo, pero en algúns lugares de Europa, en Galicia tamén o hai unha carreta fantasma, de feito hai unha película alemana que se chama así, a carreta fantasma, que ven recoller ao defunto pola noite. Claro, no noso imaginario iso perdímolo, porque non me soa que haxa ningunha lenda urbana de coches fúnebres fantasma, que sería o noso equivalente cultural, a carreta fantasma que vai levar a alma pola noite. Bueno, había unha historia que contara eu, non sei se lembras, vou quitar xa isto porque estamos na última, ímonos poñer grandolos. Entón, había unha historia que contara eu nun destes programas que fixéramos que lera unhas cantas historias que recopilara unha veciña dali de San Sadurniño. E unha das veces foran uns tipos que foran polo Camiño Vello ata Pedroso a unha funeraria a mercar un cadaleito e mentres lles asustaban o cadaleito estiveran na cantina e voltaban cos candís con 2 candís, un diante e outro detrás do cadaleito e todos as risotadas polo monte e claro, aquel día alguén tivo que ver a Santa Compaña subindo de Pedroso cara a Lobeira e dirían, ai, mira, ves, aí vai a Compaña, debeu de morrer alguén. Claro, efectivamente. Claro, o día seguinte enteráronse de que morrera fulano. Pois nós vimos a Compaña o día antes. Non. O que viron foi os familiares baixando polo cadaleito que lle tiñan feito para enterrar o difunto. Moi boas, María Levo. Carros fantasma non sei, pero fantasmas conducindo carros sí que se ven moito. Bueno, contame a min que flipei moito este domingo baixando para ir para Madrid. Como a barca do inframundo, ditais. Sí, ten un aquel, non? É dicir, ao final a carreta é un pouco como Caronte, non? Sí, a carreta, a barca. Claro, ves? Na nosa época faltaríanos bueno, claro, é que non somos tan ricos como para ter jet privado, non? Pero os ricos, cando morren, den un jet privado fantasmagórico a buscalos. Sabes? Es que van a ir en carreta. Terán que ir en jet. Van en carretillo aí, por fora do carretillo. Ao final é o mesmo, materializar o camiño do inframundo, sí, ditais, e eu estou de acordo, sí. Claro. E aquí, pois xa vos dixen ao principio do directo que hai 2 tipos de estudosos deste tema, os que engloban todo dentro da caza salvaxe, todo, a Compaña, a Estántiga, todo é o mesmo fenómeno, e os outros que os diferencian. Eu veño máis pola liña de diferencialo, como Vicente Risco. Vicente Risco tamén o diferenciaba, non consideraba que fora o mesmo fenómeno. E eu creo que, de feito, por exemplo, o que a Santa Compaña, a Ate Real, a procesión de defuntos, é algo máis que podemos rastrexar en cousas máis recentes dos rituais e é diferente á caza salvaxe. Creo que tamén, nalgún punto, isto é algo que acontece tamén coa feiticeiría e con moitas outras lendas e mitos, co tempo imos esquecendo todo iso. Imos esquecendo as diferencias que había e acabamos englobando todo no mesmo. Sí. A lingua pasa o mesmo, cando hai moitas palabras que significan o mesmo e ao final vanse perdendo e quedámonos con unha. Pois pasa o mesmo si, imos simplificando e imos esquecendo a diferencia. E eu penso que coas tradicións pasa o mesmo, é dicir, ao final, se vos dades conta dun tempo a esta parte, xa o falamos varias veces neste programa, que o Samaín non é máis que un Halloween á galega, é dicir, ao final estamos celebrando o Halloween, o como lle chamen os irlandeses, que non me sale agora, pero creo que é Halloween ou unha cousa así, o Samhain ou unha cousa así, chamabanlle os irlandeses. Eso exportárono a Estados Unidos. En Estados Unidos xa sabemos que son os ases do media de vender cousas, de exportar cousas e tal, e exportáronolo aquí. E aquí seguimos porfiando en, no, é que aquí xa había calacús antes de tal, é que aquí xa se facía non sei que, pero ao final
a xente que fai, aínda que lle chamen Samaín nos colexios, o que están facendo é un Copian o Halloween. Halloween. É un Halloween. Pero é que é normal. A ver, é normal porque tamén é unha tradición que é profundamente católica. Nós non temos recordo de como era na tradición pagana. Perdimos todo, salvo o das castañas e unhas poucas cousas máis. É unha tradición pura, moi católica. Entón, os nenos que lles vas vender? Salvo tradicións como o Magosto, os Maios e algunha máis que hai por aí, os restos están todas así, están todas xa... Sí. Bueno, algo máis que nos quede no tinteiro? Creo que non. Creo que Desta ata aquí. antiga ou... Pero ahora, quero dicir, diferencial entre as bruxas e a caza salvaxe. Digo, Claro. que mesturei todo porque é un fenómeno moi parecido. Algún día Pero tenemos que responden falar a da orixes orixe... diferentes, eu creo. Algún día tenemos que falar da orixe das bruxas, como tal, que o vin nun reel, pero é para estudiar e para velo, o de que eran cerveceiras. É dicir, a pinta e todo ven dunha tradición cerveceira que as vellas levaban o sombreiro de pico para facerse ver no mercado e iban todas vestidas de negro e levaban gato porque os gatos tiñanos na bodega para que non comeran os ratos a cebada. E claro, tiñan olas grandes para preparar o mesturado este que fan, no? Porque ao final a cervexa faise cocendo a cebada en auga a unha temperatura concreta e tal. Entón, que ao parecer foi toda unha campaña de desprestixio orquestado entre competidores que querían vender a súa cervexa por enriba das tradicionais cervexeiras alemanas e a Inquisición. Sí, a ver, a iconografía sí que responde á vestimenta holandesa, pero tamén hai que ter en conta que as persecucións que se fixeron en Centro Europa da caza de bruxas non só respondeu ao da cervexa, témolo tamén por Alemanha e por outros sitios, por suposto tamén o fenómeno de Salem, que son puritanos. De feito, creo que non sei, os de Salem viñan de Holanda ou de onde viñan. Salem era en Holanda, Claro, pero o fenómeno de Salem en Estados Unidos eran holandeses. Sí, pero ese escapa un pouquiño xa a todo isto, pero o que vin eu, vino Gardeino, incluso, podo che pasar o reel, Sí, xa sei a que tradición refires, sí. Miramos se podemos facer un programa sobre a iconografía que rodeou ás bruxas de onde viña, é dicir, porque é a iconografía nosa actual. Claro, é a que agora barallamos nós e que daquela era moi típica entre ese tipo de mulleres. Mulleres normalmente ou solteiras ou viúvas que vestían todas de negro, que levaban un sombreiro picudo, gatos, tal, e diste, joder, sabes? O sea, si levaban unha escoba na má e que aínda lles quedaba cervexa fría, que diste, e que sae todo dai. E como deformaron todo, mira, ves, unha escoba voadora, e isto tal, diste, ostris, cuidado, É algo moi bonito, porque sabedes que hai unha teoría arqueolóxica que di que a historia da fabricación da cerveza é a historia do asentamento dos primeiros asentamentos fixos humanos, porque para fabricar a cerveza requeríase establecerse nun lugar fixo. Claro. E temos aí na epopeya de Gilgamesh que, bueno, as traducións son como son, pero tamén se di que a Némese de Gilgamesh, que despois se fai do seu amigo, cando o civilizan, que o fai Shamash, a prostituta sagrada, civilizai ensinándolle a comer e a beber cervexa. Entón, a orixe da civilización está na cervexa. Que cousas, Bueno, dinos aquí, Ana, eso, que lle encanta este tema, que porfa que o fagamos, o tema este das bruxas. Entón, dime ti se te ves con forzas para facelo para febreiro, para o último luns de febreiro, o 24, se te ves con forzas para preparar algo disto. Se non, dime que tema imos tratar. Sí, veña, facemos ese. Facemos ese? Veña. Pois imos falar de bruxas, pero de bruxas da iconografía que rodea, a iconografía que actualmente temos como bruxa, de onde viña, non?
e a ver si o regamos con moitas fotos e moitos grabados, que seguro que hai moitos. Dinos, Ángel Blanco Loureiro, moi boas, dinos, Mima, as bruxas traballaban na Estrella, berranos Beretiño 29 por facerlle contraprogramación ao Celta, non o sabíamos, pero é o que hai. Tamén ya estaba facendo Iago do Recuncho Gamer, que está en directo, ou polo menos estaba. Imos dicir tamén que mañá temos dietista, e que pasado na canle de Twitch do Obradoiro Digital Galego, de Twitch en galego, precisamente, comeza a primeira xornada de a Liga Galega Pokémon, que vai estar aí o Manuel Lexuán de host, aí narrando as partidas. A ver, dinos aquí o amigo Enkidu, Dieguito, claro, esa tiña máis alcohol que nada. Exactamente, Enki. E a cervexa tamén, claro, da cervexa, claro. Ti queres que falemos da cervexa, Ana, di a verdad. Andaban todo o día cegos. Incluso Walter Benjamin escribiu sobre as bruxas. Ostras, a Liga Galega Pokémon. Sí, Liga Galega Pokémon. Non sabemos se é a primeira xornada, o sea, a primeira Liga Galega Pokémon ou non, pero imos facer a Liga Galega Pokémon. Estaremos retransmitindo o mércores. Bueno, eu estarei detrás dos mandos, á vista estará Manu Lexuán cos competidores, coas competidoras que participan na liga. No, eu non participo, eu non compito. Outro día competín, se me queredes ver, estou na canle de YouTube de YouTube en galego, vese aí a este velluco xogando os Pokémon con Paco Cela, da Corte do Director, e casi lle gano. Casi lle ganei, pero non lle ganei. E que máis? E xa nos imos ir indo, Son sommelier e enóloga, por certo, por si interesa, con isto da cervexa. Tais, se queres vir ao programa como experta, nos encantados. Pokémon Estrellas Galicia. No, xa estamos facendo aquí unha oda ao alcohol e neste programa non falamos de alcohol. Mañá vaime berrar Sandra, porque estamos falando de alcohol e non está ben. Sen alcohol tamén se vive. Está ben tomar alcohol, pero sin alcohol tamén se vive. Moi boas, pois que Celta. Era a nai da civilización, non pasa nada. Dache permiso, Sandra. Saiu o meu nome, creo. O teu segundo nome, non? Bueno, moitas grazas a todas por pasar por aquí, por saudar, por comentar. Sabedes que nos encanta que comentedes. Instovos a que vaiades ao principio do programa, as que chegastes máis tarde, e vexades ese comentario que fixen ao principio do programa e comentedes, vale? Comentedes no YouTube ou comentedes no Twitch, non sei se pode comentar, pero comentedes no YouTube ou no Facebook que vos pareceu esa arenga, que vos parece o que vos digo aí, e nada, de novo, moitas grazas e Melody, vémonos doxo nun mes. Venga. Un mes curto, porque é febreiro, pero un mes. Entón, dito isto, pois, seguide. Dito isto, finalizamos a transmisión, que hai que ir para a cama. Imos facer unha raíz a alguén que haxa conectado. A ver se está por aí aínda o Iago. Sí, está o Iago. Sí. Veña, pois todos a ver a Recuncho Gamer. A ver, todos a ver a Recuncho Gamer. No, estás en conexión xa. Vaya por Dios. Vale, estás en conexión, nada, estás en conexión. Pois, ata aquí o luns de TEA. Moitas grazas polo teu tempo, Melody, e pola túa sapiencia neste tema. Adranciño, perdoa se fun moi torrón. E o dito, vémonos mañá na dietista e aos fans só do luns de TEA, instarvos a que vexades máis programas da Lobeira e vémonos doxe nun mes. Apertas.